Molestos e defraudados, así se senten os veciños de Escarabote afectados polo cambio de nome da rúa na que residen, de Estrada do Muelle, como segundo eles se denominou toda a vida, polo de rúa Padre Joseba Beovide. Chegaban ao pleno de onte ilusionados en que saís adiante a proposta do BNG, que recollía a súa solicitude e recuperar así o nome primitivo. Pero non puido ser. O equipo de goberno en maioría votou en contra. E o resto de grupos con representación municipal, a excepción dos nacionalistas, ausentouse da sesión. A xente de Escarabote, os veciños da rúa do Muelle, viñamos ca ilusión de que polo menos presentaron unha moción ao bloque que fora apoiada por Dores Torrado e máis polo PP, e a nosa sorpresa foi que ao comenzar o pleno o PP lee unha petición ou algo así ao parecer dunha queima dun restaurante, creo que foi, que ardeu, e ausentouse do pleno. Home, para nós eso non sei, moi defraudados. Do restaurado, bueno, eso, aprobámoslo porque ausentouse do pleno, pois, pasaríalle algo, esperemos que non sea grave, e despois, bueno, do equipo de goberno de sempre. Seguen argumentando que a decisión tomada se realizou sen consultárllelo previamente, atendendo unha solicitude que partiu de 4 persoas que nin sequera viven en Escarabote. O que olle de fora cree que son moitos mariñeiros, e son 4, simplemente 4, hai a firma de 4, no cuales está José Manuel Muñiz, que é o presidente da TINAPE, que reside, é natural e reside no Concello da Póvoa, o cura, que nin é natural nin reside en Escarabote, bueno, leva a misa á iglesia de Escarabote, e despois, sí, hai outros 2 mariñeiros que efectivamente son de Escarabote, pero queremos que 4 personas, 4 firmas, valgan para que o Concello cambie o nombre de calle dunha rúa, é que non entendemos. Os veciños anuncian que seguirán coa súa reivindicación, defendéndoa ata onde sexa necesario, pois din que lles está a causar un grave prexuízo. A ver, vamos a seguir na pelea. Agora vamos a ter unhas reunións entre os veciños, a ver a forma de... Porque claro, algúns ao mellor queremos tirar sabes, pero bueno, creo que non é o máis conveniente, pero bueno, vamos a seguir na pelea. Ademais, dámoslle opcións ao Concello, vamos a ver, ali hai un parque. Non temos inconveniente en que ningún que lle poña un nombre ao cura ese ao parque. Está o centro social, podenlle poñer. Hai un paseo hacia Puebla partindo do Muelle de Escarabote. É que teñen moitas opcións, e non cambiar o nombre dunha calle, que non entendemos.